As ventas de peixe redúcense de maneira notable nas prazas de abastos. O seu elevado prezo e a marcha dos turistas fan que non haxa movimento nos mercados municipais da comarca. O constante rebumbío e irrevir de persoas con bolsas desapareceron das prazas de abastos da comarca co inicio de setembro. Os praceiros están a vivir momentos complicados pola falta de compradores e de ventas que se reduciron de forma notable dende que finalizou agosto. Muchísimo menos, porque non hai gente ninguna, Muy poca gente. A mitad, tres veces menos de lo que había. As vendas están caindo, e o pescado vai caro nas lonxas, e xente pouquinha, porque ao ir o pescado tan caro, a xente tampouco non acude moito. O que están casa con libros, e con todo, e a vida diaria, e non hai moita xente, non. E afirma que setembro é un dos meses máis frouxos, aínda que este ano non só afecta a volta ao cole e os gastos en roupa e material escolar, xa que se suman factores a maiores como o incremento do prezo do peixe pola súa escaseza. Influye moito, claro, influye porque o pescado tiña que baixar un pouquinho máis, e non baixa porque hai pouco. Non hai a mesma cantidad de pescado que había antes. Entón, claro que influye. Produtos que noutra época de máis abundancia terían prezos máis alcanzables, pero que hoxe están a ser moi elevados. O máis caro que vai hoxe, o chopo, o calamar da ría, que vai a 36 euros, o chopo a 16, e o languado foi a 30, o languado pequeno, pinto a 12, marajota a 8 e a 7, o pescado diario, o chincho, que vai a 10 e 12 euros o quilo, o máis barato ahora mismo vai a sardinha a 6 euros, e o lirio a 5 euros, e a faneca vai a 8 euros, baixou un pouquinho na lonxa. E despois o rapante vai caro, cai pouco, a raya vai cara, o pescado non baixou moito. Prezos que tamén se mantenen elevados ao falar do marisco. A anécora cara hai moi pouco este ano, centola non hai que está en veda, pero a anécora o boi é do de Irlanda, deste de fora, que vende fora, o boi vai sempre así, 12, 14, a cigala vai cara, cai pouco tamén, e a anécora hai moi pouquinho, vai cara. Camarón casi non existe, hai moi pouquinho, e vai caro tamén. E nada, marisco non hai moito. A ameixa vai a 20, a 30, según o tamaño. A ameixa vai bastante ben. Visto o panorama ata hoxe, non agarda que en setembro mude a situación. Un aspecto no que se fai moito fincapé é na falta de recurso no mar. No mar non hai tanta cantidad como antes. Vamos á lonxa os que somos e hai pouca cantidad. Moi pouco pescado na lonxa. Para tanta xente que somos a comprar, hai moi pouca cantidad. Se queremos traer para un puesto como o que teño o grande, hai que ir a tres lonxas por o menos. A tres lonxas. Nunha lonxa non te gobernas. Hai moi pouco pescado. O que había antes, que antes comprábamos nunha lonxa todo pescado, agora temos que ir a tres lonxas. Non hai nunha lonxa sola. E inevitablemente tamén se está a ver reducido o consumo de peixe. Xente, como que pode? Según, se vai caro, van a carne, pero a carne tamén vai cara. E vai todo caro. Todo vai caro. O único que nos afecta un pouco son os supermercados, que teñen unha cadena, collen outro pescado, traballan outra clase de pescado nunha plaza de abastos, e todo pescado daqui da ría. E os supermercados traballan outra clase de pescado, entón só traballan outra clase de pescado, vai máis barato, e a xente que a economía que hai xa compran ali, ao mellor. Nin se consume tanto pescado como antes, porque eu levo 40 anos vendendo pescado, 42 anos, e antes vendíamos un camión de pescado, agora non vendemos nin a mitad. Xa que recordar que o peixe tamén está moito máis caro que antes.